Se decimos que recibimos en saúde e terra a Antonio Xavier Euloxio Rodríguez, non vos decatades de quen estamos a falar. Pero se decimos Antón Reixa, decimos poesía, música ou audiovisual. Cofundador do colectivo poético Rompente, cunha dúcia de libros editados. Decimos Os Resentidos ou Nación Reixa, con outra dúcia de discos. Decimos temas tan populares no noso país como Fai un sol de carallo. Na televisión, dirixiu series rompedoras como Mareas Vivas ou programas como Sitio Distinto. E en cine, destacamos O Lápiz do Carpinteiro. Foi como un soño, foi como un soño, foi como un soño. Calade! Silencio! Calade! Xa farreando. Que pasa? Que ves con nós, imos te soltar. Saúde, camaradas! Habemos tomar o ceo! Eu entro pro ollo da agulla! Está convencido que falar galego é unha ventaxa que nos conecta co mundo lusófono. El apuntouse á lingua na adolescencia e cree que as persoas neofalantes serán esenciais na recuperación do idioma. Logo dunha vida artística e cultural intensa e dun recente accidente de tráfico que o induciu ao coma, asegura que ten moitos motivos para seguir vivo e activo. Por eso, neste 2021, volta co Resentidos, novo disco. Sentencia que na capital de España son moi impresionables e provincianos. Que na Galiza somos realmente os modernos e vanguardistas, tanto na creación en artes plásticas, música, escultura, moda ou poesía. Con vos, Antón Reixa. Chamame Antón Reixa, pero chamame Antón Reixa desde aí 9 anos, hasta aí 9 anos atrás, chamábame Antonio Javier Eulogio Rodríguez Reixa. E hai 9 anos naceu a miña neta e eu non quería que se perdera o apelido e entón sí me preocupé de facer todo o trámite no Rexistro Civil. Pero bueno, con todo son o único Reixa da miña familia, os únicos que nos cambiamos Reixa por Reixa fomos as miñas fillas e eu, e obviamente a miña neta que xa o leva de seu. É unha galeguización horrorosa, tipo Niño d'Águia, é dicir, o que era Reixa, é un apelido patrimonial galego que eu creo que ten que ver ca zona do Corgo, en Lugo, estaba mal castelanizado en Reixa. Pero bueno, como o curioso é que a vida artística desde hai moitos anos, desde 40 anos, me convertiu en Antón Reixa. De feito, na Sociedade de Autores tiña registrado a Antón Reixa como pseudónimo para que se identificara ben o meu repertorio. Eu procedo dun barrio obreiro de Vigo que se chama o Calvario, ten un nome emblemático. Eu casi nací en ca evolución do barrio, teño fotos de do ano 57 cando eu nací, os anos seguintes, onde ainda non estaba propiamente feita a rúa. Pero bueno, nací nun barrio obreiro, pero a verdade é que teño como orixe unha familia de clase media, desas familias de clase media emerxentes nos anos 60. Curiosamente unha familia na que non a máis coincidía que a miña nai era de Valladolid, non había galego na casa. E eu decidí instalarme no galego aos 17, 18 anos. Tiven o luxo de que a esa idade estaba facendo o COU e o meu profe de literatura era José Luis Méndez Ferrín. E os máis protestóns, os máis rabudos dese grupo de COU, pedimos a Ferrín que nos dese unhas clases de galego os sábados á mañá. E é así como instalei no galego. Eu sei por hoxe son un bilingüe perfecto, e a miña primeira lingua, a lingua natural, a lingua familiar é o galego.
E eu, ademais, bueno, non gustaríame, en favor da normalización lingüística, autopoñarme de exemplo de que é fácil e é posible reinstalarse nunha lingua, inda que non sexa a tua primeira lingua. É dicir, que ás veces chamase lingua nai, ás veces as nais hai que identificálas, hai que facer iso. Unha proba de ADN e a miña nai lingüística, obviamente, é o galego. E eu chego ao galego, ademais dese impulso, o impacto que para min supón coñecer a Ferrín, que é o meu mentor intelectual, Ferrín. Eu creo que se eu non tivese coñecido a Ferrín, a miña vida teria sido dunha forma moi, moi distinta. Ferrín introduceme na cultura galega, introduceme sobre todo na modernidade. Ferrín é un tipo tremendamente cosmopolita e que vincula, ademais, sempre gustame decir que posiblemente o último membro vivo da xeración nos é Méndez Ferrín, porque ten un pensamento tan aberto como tiñan os membros de nos, o que pasa que é de pensamento marxista-leninista, esa sería a única diferencia, pero culturalmente ten esa apertura. E o galego ven para min envolto en protesta, en reivindicación, nas primeiras manifestacións. Había un sinal de identidade que eu creo que a xente da miña época nos axudou a recoñecer o galego, porque realmente era un dato, digamos, da protesta, do posicionamento contra o réxime. E a verdade é que desde aquela estou absolutamente asentado na lingua. Cando tomo unha nota, a miña primeira pulsión é facelo en galego e a máis fago unha defensa dos neofalantes. Eu sería un neofalante, xa moi bello, pero creo que os neofalantes somos esenciais na recuperación do idioma. O que son as tarefas, digamos, ou os fitos que teñen que ver ca normalización lingüística, teñen abusado do ámbito escolar e do ámbito máis que cultural erudito. Iso non é bo, quero dicir que para así como para min falar en galego era un signo de rebeldía, que tivesas falar en galego os conselleiros para un chaval non é motivador. É dicir, non hai ninguna épica detrás deso. Eu creo que se abusou moito de centralizar as accións de normalización lingüística no galego. O galego ten que impregnar a vida da xente, o lecer, sobre todo o lecer, eu creo, e a vida máis cotiá. Eu aos 18 anos era analfabeto en galego, hoxe por hoxe, un individuo en Galicia esa idade, non, si é analfabeto en galego, que algo funcionou mal ou foi ilegal, incluso no seu itinerario escolar. Ten a vantaxe de que no momento en que decida pode utilizar o galego. Teño exemplo das miñas fillas. As miñas fillas non teñen a lealdade lingüística que eu teño, porque están máis contaminadas polos diferentes ambientes, no? E os medios de comunicación os que foron medrando, pero teñen un galego intacto e poden resituarse e falar en galego en calquera momento. É curioso que invariablemente conmigo falan en galego cando as chamo por teléfono desde fora de Galicia. É como un sinal afectivo de unidade familiar utilizar o galego. E é unha cuestión delas, home, eu enfádome sempre con elas de que deberían ser máis practicantes, digamos, do uso cotiá do galego, pero en todo caso sucede. Tanto o que lle falta o galego é arrouparse de ser atractivo para a xente, de ser unha lingua que é unha vantaxe. O galego hai que entenderlo como unha vantaxe no sentido de que un individuo bilingüe é un individuo que ten unha vantaxe na vida social. En Galicia tense, así como en Cataluña, o termo bilingüismo
foi moi asumido en Galicia o termo bilingüismo, non era tan... había unha... parecía que iba contra a defensa dunha Galicia monolingüe. Eu, ahora, sería pragmático, creo que un bilingüismo perfecto, eso garantiría a sobrevivencia do galego, e un individuo bilingüe ten unha vantaxe, ten en Galicia, ten conexión co mundo hispano, que son millóns de falantes, e ten conexión ca lusofonía. En Brasil, digamos que o meu marketing persoal era falar galego, xa non digo o que lle supuña aqueles brasileiros que siguen tendo no fondo da súa alma, siguen tendo un punto anticolonial cando dicíaslle que o que eles falaban non era o portugués da súa metrópole, que era galego de Galicia. Que eu ali non me matía matices, dicía que a nai do galego portugués era propiamente o galego, que se falara o norte do río Douro. Por eso creo que un individuo bilingüe, un individuo que está mellor dotado para vivir nunha sociedade moderna. Aparte que tamén he comprobado pedagóxicamente que cando tes un bilingüismo como punto de saída, pode resultarche máis fácil a aprendizaxe de outras linguas estranxeiras. Eu non detecto na vida social hostilidade cara ao galego, e aí outra vez me teño que volver a referir a experiencia personal. É dicir, para min a utilización do galego na literatura, desde logo, pero desde logo na música, non foi un inconveniente, foi ao revés, unha forma de conectar en Galicia con un público que entendía o galego no repertorio de rock, dos Resentidos e dos grupos nos que estiven, entendía casi como unha parte estética daquela aportación sonoro-musical. E fora de Galicia, xa digo, non se entenderían os Resentidos sin as letras en galego. Arde Galicia, que lume forestal. E con lume ou sin lume ti tamén podes arder. Porque en inferno forestal non se está tan mal. Inda que a piromanía non se me dá nada igual. E con razón ou sen razón teño que insistir en que arde Galicia, pero en queima. Tacón, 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 puta tacón. Arde Galicia, que lume forestal. Tamén arde nos teus ollos con pupila de metal. E cando os teus ollos queiman, tanto che meten. E tanto che meten. E tanto che meten. E ven e baila do direito do revés. Tacón, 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 puta tacón. Quero bailar, quero bailar, quero bailar. Dos coches de choque, quero bailar. Hai un retroceso, eu recordo, eu levo moito, como sempre digo, levo traballando no circo, traballando na vida cultural, levo 40 anos, e a verdade é que hubo un retroceso. Lembro, nos anos 80, e frecuentaba moitísimos institutos e aulas universitarias tamén. Tiña moito que ver ca vontade das dúas partes, pero en todo caso había oportunidade de facelo, non? E agora non. Se cadra porque, contrariamente ao que dís, os Resentidos si saímos nos libros de texto. Non sei si eso mellor nos fai resultar menos atractivos por chavales que nos relacionen con algo obrigatorio. Vou poñer un exemplo, vamos a ver. O Quixote. Eu tardei en identificarme co Quixote de Cervantes, que é unha novela fantástica, e están os alicerces da narrativa universal. Tardei moito hasta comprenderla desprendida, digamos, de toda esa caspa académica. E Ferrín, ademais, foi moi... moi... Ferrín era moi bo lector do Quixote. Nos achegou o Quixote como Quixote unha grande novela de humor. Hai grabados da época onde se ven tipos sentados, por exemplo, debaixo dun árbore, escarallándose de risa e que están lendo o Quixote, non? Entón, logrei ler e disfrutar o Quixote despois do aparato escolar e universitario.
Pero bueno, en todo caso, eu sí creo que, bueno, ensino como en todo, creo que é fundamental para os estudantes estar en contacto cos que cos adultos que xa son, decir, bueno, pues igual que deben ir músicos, pintores, artistas en xeral os institutos, pues deberían ir químicos para que os chavales e as chavalas se identificaran mellor que a química, e biólogos en exercicio, e bueno, sería tamén un parámetro pedagóxico. A música actual en galego, actual, estamos no século XXI, para min é un conxunto de modernidade, de variedade, de diversidade. Unha característica en xeral da cultura galega, pasa tamén co audiovisual, é dicir, en Galicia os galegos e as galegas somos poucos, pero moi abertos. Na medida en que vai ampliándose unha industria audiovisual galega, se amplía, digamos, a diversidade, por exemplo, de xéneros de cinema en galego, decir, ti podes encontrar no cinema en galego unha liña experimental e basada na observación da paisaxe como Luis Patiño, ou películas de xénero como serían as de Dani de la Torre, non? Digo desde o punto de vista da creación. Desde o punto da música, iso pasa. É dicir, no ano nos fundamos o grupo, no ano 82 estábamos soliños, no medio de todo aquel. Hoxe, eu teño contabilizado, eu creo que casi 200 grupos que empreguen incluso só o galego como lingua das súas cancións. E hai dúas cousas moi boas, unha, a diversidade, é dicir, hai desde bo hard rock ou heavy metal, pero hai moi bo hip hop, e estes grupos son, ademais, moito mellores do que éramos nós. Son moitos mellores no sentido de que apostan por universos sonoros máis interesantes e logo porque teñen unha formación técnica e musical maior. É dicir, cando eu producín en teatro musical que se chamaba Galicia Caníbal, que collía todo o repertorio pop dos grupos de Galicia, grupos de Galicia, non en galego, grupos de Galicia dos anos 80, e a banda que iba en directo co espectáculo aos teatros era unha banda moi nova, e eu dábame esta vergonza, decía, pero que malos éramos nos que ven só a isto tocado por esta xente que ten esta enerxía e esta formación. É un aspecto que, como tantas outras cosas, ten que ver ca carencia dunha industria cultural que ampare a música galega. É dicir, a música ten problemas en todo o mundo pa sobrevivir, sobre todo desde que se dá a paradoxa de que, por unha parte, a revolución digital aumenta moitísimo a difusión da música, pero eso fai máis difícil, digamos, a profesionalización na música. En Galicia xa, é dicir, o grande problema que hai agora en Galicia, eu creo que para todos esses grupos é que non sobreviven profesionalmente, non seramos profesionais da música, pero, e queremos agora volver a serlo, pero eu creo que é casi imposible ser profesional da música en Galicia. É unha carencia do país, quer dizer, incluso os diferentes gobernos, na medida en que sempre unha administración pública ten que ser un elemento, non pode sustituir a iniciativa social da comunidade, pero ten que promocionarla, é dicir, ten que poñer a disposición dos cidadáns e da cidadanía a posibilidade de facer e divulgar música en galego, igual que un dereito tamén que ti teñas acceso a música na tua propia lingua. Entón, por eso a mí me dá moita rabia, porque hai moitísima mellor música en galego do que había na nosa época e, sin embargo, non ten o impacto social e atención mediática que tivemos nos anos 80. Tamén é certo que nos vivimos unha época moi especial na que
o rock independente, tanto en galego como en castelán, era unha novidade sociolóxica e iso abría moitísimos espazos, pero a mí dame moita rara, incluso eu mesmo teño dificultades para actualizarme no que o colectivo da música en galego. Arde Galicia con lume forestal, e con lume ou sin lume ti tamén podes arder, porque en inferno forestal non se está tan mal, inda que a biomanía non se ve nada igual. Con razón ou sen razón teño que insistir en que arde Galicia, pero non queima. Tacón, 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 puta tacón. Arde Galicia con lume forestal, tamén arden os teus ollos con pupila de metal, e cando os teus ollos queiman tanto che meten, e tanto che meten. Y venga y baila do derecho, do revés. Tacum, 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 punta tacum. Agora estes días precisamente estou traballando. Os Resentidos ímos sacar un novo disco en primavera e eu quero facer unha parte da promoción inicial na que toquemos sempre Os Resentidos e outro grupo en galego. Bueno, pues teño que facer un censo, es decir, existen fontes e tal, pero hai que facer un censo e tens que buscar os repertorios deses grupos e tal. Pero agora que estou sacando un disco 40 anos despois, resulta que me encontro ca mesma... Hai unha escuridade, pero a ventaxa que habería hoxe é que se hacen desa luz a sala está chea. Na nosa época acendía esa luz e só estábamos na sala, non? Pero claro, agora hai que acender a luz e coñecer a todos os que están compartindo esa gran familia que sería a música en galego. Hai unha fase intermedia despois da época fulcral, digamos, dos Resentidos, que sobre o ano 89, final, e logo xa foi nos 90, que ten que ver con iso que se chama Rock Bravú. Estou moi orgulloso do primeiro disco dos Diplomáticos, producímolo nós, Os Resentidos, pagámolo nós. Fixemos un intento que logo se frustrou, non tivo continuidade, pero sí logrou producir ese primeiro álbum dos Diplomáticos, que é a Rotada Pangalaica. Era un selo que se chama Fundación Resentidos. Utilizábamos, digamos, parte dos beneficios que o tiña o grupo en gravar. Gravar, neste caso, foron os Diplomáticos. Eu saio de aí eso con moita empatía, porque deixei de sentirme só. É dicir, está a cosa que xa digo de que producimos o disco dos Diplomáticos, pero, por exemplo, con Escornabois había incluso unha afinidade sonora aí. Estou moi orgulloso de un disco tributo que se nos fixo en 2012, que se chama Tributo da Baila, e hai 20 grupos facendo versións dos Resentidos, ¿no? Pero digamos que ese momento do Rock Bravú foi moi importante. E, a máis, é importante porque é unha innovación sonora e hai unha cosa que aí é un mérito, creo que, de Xurxo Souto e os Diplomáticos, hai comunidade, é dicir, hai comunidade, hai... Logo, é o inconveniente do propio crecemento. Empeza a haber tantos grupos en galego que xa non é fácil manter esa comunidade, pero antes O Rock Bravú empeza, a historia do Rock Bravú ten que ver con comelladas que facían e que se encontraban todos, non? Claro, se farían falta varios restaurantes para xuntar a xente que fai música en galego, non? Eu formaba parte no ano 82, hasta o ano 83 formei parte do que era o Grupo Rompente, que aí se disolve o grupo casi por coraxe, porque nos rexeitábamos e éramos rexeitados pola sociedade literaria. E, sin embargo, agora eu me sinto moi identificado
que a poesía actual, es decir, pero claro, é 30 anos despois. Unha característica da cultura en Galicia, independentemente do estado da industria cultural, que pasa no audiovisual, pasa nas artes plásticas, pasa na música e pasa na literatura. É decir, que hai unha diversidade enorme e unha calidade enorme. Castellanos de Castilla, tarta de venos galegos, canto mamá como los, canto bebé como los, canto mamá como los, canto bebé como los. Castellanos de Castilla, tarta de venos galegos, canto mamá como los, canto bebé como los. Viajeros al tren, gallego está bien, viajeros al tren, viajeros al tren. Gallegos también, viajeros al rey. Galegos no ven, el tren que no ven, Galicia Express. Cornos para uns, cornos para tres, Galicia Express. Ni subimos ni bajamos, ni subimos ni bajamos. Pasamos ni Francia, habíamos de subir, Francia, habíamos de bailar. Te recordaste, pero del pido a pearse en marcha. No 76 non era a época en que normalmente se íamos moito polos institutos e polos centros de ensino, fingou en un centro de ensino, bueno, importante, e era máis unha, era, digamos, unha aportación innovadora dentro do que era a pedagogía en Galicia. E eu recordo que foi, sí, certo, foi polémico o recital, porque nós éramos moi modernos, pero moi militantes, moi independentistas. Entón, o que se produciu ali foi unha micro reproducción do que era o debate político da oposición franquista, antifranquista naquel momento. É dicir, na oposición antifranquista había unha grande división entre a esquerda que reivindicaba Galicia como nación e a esquerda que non o veía así. E ese microcosmo se veu reproducido ali nunha sala do Colexio Fingoi, e que eu creo que tiña máis que ver cos adultos. Imagino que había profesores que deberían ser máis próximos ao PC e outros máis próximos, digamos, ao PG, pero se reproduciu esa discusión que eu recordo que Ferrín está, nos estábamos con Ferrín, curiosamente. Ferrín chegou a inventarse citas de Marx. Ferrín é moi maquiavélico e chegou a falar de que, bueno, había un tópico que hai unha no Manifesto Comunista, dice, os proletarios non teñen patria. Bueno, Ferrín fixo unha lectura desa como os proletarios non teñen patria, pero que é unha carencia, é dicir, unha carencia respecto á burguesía que si ten patria, non? Inventouse unha cita sobre os trade unions, que serían os sindicatos ingleses no século XIX, algo que nunca dixera Marx, pero que serviu para encirrar máis aquela disputa. E que, de visita en Porto Sás, é bonito isto, eh? Non, veño para quedar. Chamo-me Andrés Domínguez, incorpórome como xuiz. Un xuiz? Repite comigo, señor xuiz. Repite, señor xuiz. Señor xuiz. Non sei que me pasa. Non sei que me pasa. Pero vindo cara ao xulgado? Pero vindo cara ao xulgado? Pareciume ver a Santa Compaña xojando hockey a patins. Pareciume ver a Santa... Curiosamente, vivo unha contradición que... Eu son un tipo recalcitrante contra o mundo, creo que o mundo está mal feito, son rabudos, son protestón, pero eu, na miña vida persoal e cultural e artística, sinto-me afortunado, tive a sorte de sería de moi mal gusto que me queixara, porque tive a oportunidade de facer moitas cousas na música, na literatura e no audiovisual, non? Entón, bueno, esa dispersión tamén tiña que ver. Eu, no, cando cumplo 18 anos, me dou conta que eu quero ser escritor, pero que quero ser poeta. E para defender
a independencia da miña propia poesía, me dou conta que o que é imposible acadar a profesionalidade como poeta. É dicir, hai moi poucos poetas profesionais no mundo. Hai moitos poetas que viven da literatura, pero que ademais de poesía, publican algunha novela, colaboran en prensa. Pero eu quería ser poeta. Entón, digamos que, por defender a independencia do que facía, sentínme, ao mesmo tempo, son moi curioso, sentínme atraído moito por moitas cousas. Por iso me tocou ser o compositor das letras do primeiro grupo profesional en galego, facer, digamos, unha das primeiras series en galego que tivo moita difusión. Eu non me sentía para nada desterrado porque bueno, non é, en primeiro lugar, os artistas o que nos sobra ás veces é mimos, é dicir, faltanos coraxe pa seguir adiante. E logo porque a xente é xenerosa, é dicir, eu os días que pasan moito a vida dun artista pasa por días terribles, días escuros, nos que pensas que todo está mal, que eu non sei por qué, a mí sempre me pasa que esos días aparece alguén que me comenta algo que che di, bueno, pues ten sentido, que fixe. Eu recordo un día que estaba preparando Mareas Vivas, era non se estrear aínda, era moi difícil, non dábamos feito aquelo. Eu que pensaba, non sei se me estou equivocando, estou abandonando a música e facendo televisión que mellor non sei tanto. E de repente na Rúa Real alguén me para e me dice, mire, usted fixe un programa en que salía un gaiteiro negro, que era un sitio distinto. Un toque. Bueno, pues aquello a mí me levantou o ánimo para aquel día e algúns máis. Decir, e normalmente sempre é esa máxia, ¿no?, na vida dun artista. Bueno, históricamente, digamos, tocoume formar parte desa xeración que eu normalmente chamo que somos a primeira xeración de galegos e galegas incompresos, é dicir, que por primeira vez, recordo, pues, o equipo de Mareas Vivas, o que nos unía a todos, que era a primeira vez que todos facíamos unha producción de aquel tipo, ¿no? Chámame para ocupar unha praza de xuiz polo sistema de provisión temporal. Daste conta do que faz. Agora que xa o tiñas todo, vas a arruinar o teu futuro así, sen motivo. E que, de visita en Porto Sá, ser bonito isto, eh? Non, veño para quedar. Chámame Andrés Domínguez, incorpórome como xuiz. Imos ter que vendela a casa. Non sei, Iria, non sei. Primeiro imos ao seu despacho, temos moito traballo atrasado. A orde de embargo está sen firmar. Pero como? Mire, quero falar con vostede para que me conte personalmente o caso. Pois realmente non me arrepinto para nada de coller a casa sen vela, eh? Está moito mellor do que esperaba. 5.000 está ben, entón? 5.000 estaba ben, se foran jaliñas normais, pero claro, estas jaliñas non andaban seibes por un lugar. Unha nova vida. Creo que podo alardear dun mérito que souben facer moi bons equipos, souben
suelen identificar os mellores equipos e normalmente a xente que colaborei hoxe son máis importantes que a min mesmo nas súas áreas, non? Iso a min me enche de orgullo. Tamén agora que tive un accidente en 2016 que me apartou, por exemplo, do emprendimento cultural, eu era fundamentalmente hasta 2016 profesionalmente un empresario cultural da producción audiovisual, e agora que son un artista, é dicir, que o que fago son poemas, cancións, obras de teatro, publico libros, non fago outra cosa, me dou conta que se cadra que era a profesión miña de facer tantas cosas, por unha parte era o medo, digamos, a sentirme obrigado a ser un artista 100%, o medo que se chama o folio en branco, non? Un artista ten que inventarse cada día o seu traballo. E logo, ao mesmo tempo, foi unha cura de humildade. Para min, ser produtor, por exemplo, para un artista, que normalmente somos moi narcisistas, tamén o sería, ten a ventaja que en realidad, o labor de un produtor audiovisual é xuntar e procurar os medios para que saia adiante o talento de outros. E iso é unha cura de humildade importante, non? E bueno, teño agora esa contradicción, que por unha parte sinto-me orgulloso de ter servido para que moita xente empezara nas súas áreas de traballo artístico, e ao mesmo tempo que se cadra que era unha coartada miña, unha cobardía para non enfrentarme a que eu era un artista e que mellor debería terme limitado só a iso, non? Putida país de carallo, país de carallo, Galicia caníbal, país de carallo, Galicia caníbal, país de carallo, Galicia caníbal. Vamos pa Etiopía, vamos a poner una hamburguesería. Etiopía ten fame, Etiopía ten fame, un parado occidental, Etiopía ten fame, xosé y un filete, Etiopía ten fame, un negro deitado. Eu creo que o repertorio dos Resentidos quedaríame ca parte máis protestona. É dicir, agora que volvemos a retomar o grupo e estamos facendo concertos, fizemos unha pequena xira en 2013 e agora desde 2018 estamos volvendo e agora incluso gravamos un disco novo. Vexo que o preparar as listas de repertorio para as actuacións, os que se manteñen con máis forza son as cancións máis rabudas, o sector naval, economía sumersida, Galicia caníbal, Galicia sitio distinto e tal. Na música o teño moi claro, que sería o repertorio do grupo máis de denuncia, máis as cancións máis sociais. Sería máis difícil en poesía, sempre que chego o que máis che gusta é o último que fixeches, non sabería facer recomendacións, pero si en televisión, eu estou moi orgulloso de Mareas Vivas, sobre todo porque é un traballo colectivo de moitísima xente e tivo o cariño de moitísimos seguidores, era un éxito de audiencia. Quedome con Mareas Vivas e bueno, logo hai experiencias singulares como Sitio Distinto. Recordo Sitio Distinto, que era un programa de música e entrevistas, fixe no ano 89. Ben, hai algo que decir da charanga de Cuco de Velle? Cuco coñeceu, por unha parte, o gaiteiro de Soutelo de Montes, pero coñeceu tamén Antonio Machín. Sí, señor. Quen era máis da túa devoción? Bueno, cada un na súa clase, e o gaiteiro de Soutelo tiña moita simpatía por él. E logo o Machín pouco tratei, porque este señor tocaron
también con él. Pero creo que Machín era un poco cutre, que creo que el Pichillo tuvo que... Alguien tuvo que pagar este, un whisky este, a Machín. Este. Pero no, no es el caso, con Cuco paga él, ¿no? No hay por ahí problema. Hay algo que decir, hay algo que decir de Cuco, ahora que está tan de moda toda esa parafernalia de Madonna, de Prince, con tantas plataformas y tantas cosas. Cuco un verdadero pionero, porque él iba por las romarías atado fungueiro de un carro para tocar el acordeón bueno. Y tocar por toda la fiesta. No sé si era que te tenían que atar porque ibas muy chupado o si a era por atarme, realmente... Atarme porque muchas veces iba era también un poquillo alegre de un morapio. Ven, en cualquier caso, aquí están, como siempre, a charanga de Cuco de Belladiante. Bueno, muchas gracias. Y no año 92 y tal, me pídenme de Francia algo, y yo mando mi currículum, entre otras cosas, mando grabaciones de sitio distinto, y la respuesta inmediata de que me pedía eso era Canal Plus Francia. Me di, pero esto es verdad, esto pasaba nunha tele que emitía tal, o sea, era, que era un programa en ese sentido rompedor, que logo tampouco tiña mala audiencia. Yo que me... Guardo José, José, ya no es un paraguas, José, que me regaló este amigo, José, y en paraguas de carajo, José, es por eso una mulata, José, por muy mollada que esté, José. Ya se puede poner de baixo. ¿De dónde más? Yo para cuando José. Yo que me yo que te que no quiero que vaya distinto, que toma que nadie, que tarde que se yo. Yo tenía... unha disputa persoal, teñe unha ferida con José Luis Moreno. José Luis Moreno, hai moitos anos, tiña programas musicais, entón a compañía de discos, cando sacábamos un disco, nos levaba a facer playbacks por programas musicais e íbamos a un programa musical de José Luis Moreno que se traballaba, que se grababa en Torrelodones e... Susto, cando estábamos no camerino, acabamos de facer a prova de son, pensando, oye, non sei se isto é... estamos nun sitio moi hortera, con cosas que non nos convén misturarnos con isto. Susto, cando estábamos nesa discusión, vengo da compañía e dice, oye, que nos din que o director José Luis Moreno quere que o guitarrista, en ese caso Alberto Torrado, que se cambie de vestuario, iba con un traxe e unhas deportivas. E iso foi a solución. Ah, quere eso? Pois non, marchamos e plantamos a José Luis Moreno ás 5 da tarde e, pues, bueno, tivo segurato na escaleta de ese día. E entón eu, a miña venganza foi que cando facía sitio distinto, en Galicia había outro programa de José Luis Moreno, un musical, non me acordo cal era, Sitio Distinto tiña máis audiencia que o de José Luis Moreno. Bueno, era a venganza, eso que un plato que se serve frío, non? O cine, e volvo outra vez ao sentir colectivo, o Lápiz do Carpinteiro. No Lápiz do Carpinteiro eu me sinto aí como un ventre de aluguer que ten que contar unha historia, que é unha novela de Manolo Rivas, que é a novela dun amigo, magnífica, é unha novela que tiña xa cando eu a levo ao cine moitísima difusión en Galicia, fora de Galicia, pero que ten un valor que engadido que
que está basada en feitos reais. Entón, demostra que Galicia non foi un país sumiso durante a Guerra Civil, que Galicia foi un país rebelde, que en Galicia propiamente non hubo frente militar, porque o exército acuartelado en Galicia era franquista, se deriva o golpe de Estado, pero que en Galicia o que había unha cidadanía republicana, moi activa. Así, Galicia tería sido moi diferente se no, entre o 36 e o 39 non desaparecen aqueles milleiros de galegos e galegas que terían feito unha Galicia totalmente distinta. Así, Galicia no 36 era un país moderno, había republicanos de todas as marcas, había anarquistas, había socialistas, comunistas, galeguistas, máis independentistas, menos independentistas, es decir, Galicia era unha sociedade viva. E iso, a demostración, é o lápiz do carpinteiro. E eu sinto-me moi orgulloso de ter feito iso, é algo que se transmitiu a todo o equipo. É unha película máis feita que Humildade, non ten estilo de director, ten o respeto por contar unha historia, e iso se ve compensado porque esa película, a crítica foi un pouco remilgosa ca película, pero, sin embargo, tivo dous premios do público. O premio máis curioso que hai nun festival de cine é o premio do público, porque é o público que abre as películas e vota. E tivo en dous festivais internacionais, en Argentina e en Francia, en Toulouse, tivo os premios do público, tivo sempre moi boas audiencias cando se pon en televisión, porque, e alegro-me moito de ser portador desa historia. Manolo Rivas, e Manolo Rivas é o portador desa verdade sobre a Galicia do ano 36. Respecto aos libros, eu cometí un erro que hai no ano 1999 publico Escarnio, que é unha edición bilingüe con un CD-ROM, unha colección que se chama El Europeo. Publico logo Leccións de Cousas no ano 2011, que ademais vai acompañado de unhas instalacións que se mostran nunha exposición que se fai no CEGAC en Santiago, e publico logo no ano 2015, Algo raro pasa raro, que son edicións bilingües. Eu creo que tiven o erro de facer edicións bilingües, porque cando faz unha edición bilingüe non pertences a ningún sistema literario, é dicir, non eres na literatura, non é considerada dentro da literatura galega nin da literatura española. Por iso, gusta moito máis o que, por exemplo, Calandra, que acaba de publicar Melancolemia, que é un texto que eu levo ao teatro, facendo un monólogo con Pedro Brandariz, e gusta moito que a edición en galego independente da edición en español. Ou, por exemplo, o libro que sairá o ano que ven, de Rompente, o mismo editor fai unha edición en galego e outra en castelán. Eso, entón, creo que... E, sin embargo, deses tres libros que conto, que foron publicados bilingües, que tiveron pouca difusión, sí estaría moi orgulloso de calquera deles. Como te decía, eu son un tipo disperso, fixen moitas cousas na vida, pero daría unha extremidade do meu corpo por non ter cometido ese erro de ser presidente da SGAE, porque máis ser presidente da SGAE, chegar a ser presidente da SGAE,
hay que facelo a propósito, é dicir, hai que empeñarse en facelo. Tropecéime con unha corrupción que eu non contaba e ca que... Bueno, tamén son deses momentos en que a vida che pon a prova, eu tive que tomar unha decisión ética. Eu sabía que denunciando todo o que se chama roda, que é a música nocturna en televisión, me podía xogar o posto. Home, eu pensaba que habería máis dignidade por parte do resto da xunta directiva de seguirme a afrontar eso, e ao revés, a xunta directiva e principalmente os que se presentaran conmigo aproveitaron eso para difamarme, tal, botarme e quitarme de medio, non? Entón, bueno, algo de razón debía ter cando a SGAE desde 2013 que saio eu hasta hoxe está nunha inestabilidade total, está fora da non ten representación internacional. Para unha sociedade de autores é moi importante as relacións internacionais, porque entre as sociedades de autores de cada país é reciprocidade, ti recaudas no teu territorio ou dos outros territorios e tal. E, bueno, o problema non era eu, desde logo, o problema é que había moita corrupción. E logo no mundo dos artistas, eu creo que debe sentirse como unha frustración colectiva, porque a SGAE é unha sociedade privada, non é pública, é a autoorganización dos propios artistas. Se os propios artistas poden convivir con esa corrupción, pues eu me borro dese censo. Estamos en guerra, hai que reflexionar, arde Galicia, problema forestal, fai un sol de carallo, a matanza do porco é inegal, os montes siguen ardendo, o noso territorio está sendo de un xeito devastador, agredido. Bueno, a economía sumerxida tamén, que tiñamos outra canción que era a economía sumerxida, o sector naval nunca se deu recuperado. Bueno, son eses problemas, é dicir, Galicia o que ten... Galicia ten un problema estructural que continuamente está defendendo a súa sobrevivencia, e iso, pues, obviamente, antes falábamos da industria cultural, pasa en todos os sectores da vida social. Eu lamento ter sido tan profético, ¿no? Eso, preferiría que quedaran pasadas de moda os temas que eu cantaba nesas cancións de hai 30 anos, pero a vida é así, é recurrente. É como cando che din, depois da COVID-19 seremos distintos. Pues, no, o sea, mira, estábamos jodidos e seguiremos jodidos e máis jodidos, que ten sentido, teño unha visión pesimista, digamos, da vida social. A miña reflexión sobre a situación social e política de Galicia é que efectivamente o noso país non é un país raro, non é un país de dereitas, mira quen goberna en Reino Unido, en Francia, en Alemania, o que pasa no resto das nacións do Estado español. Eu creo que foi un erro durante moitos anos, unha especie de posición de despotismo ilustrado por parte das élites culturais de pensar que a xente votaba mal, non, a xente vota, vota e vota o que vota, e vota, bueno, pues porque o mellor é efectivamente conservadora, tamén o natural é eso, porque a curva demográfica de Galicia está moi avellentada. Creo que xa son moitos anos para que os galegos non nos sintamos responsables do noso propio destino, llevamos moitos anos votando como para non aprender o que é a dereita e o que é a esquerda. Entón, eu, nese sentido, creo que non se deu saído, digamos, dese círculo vicioso moi de dereitas, porque as élites foron tamén moi elitistas, absolutamente elitistas. Eu creo que eu cando me fixen de esquerdas foi porque non era e fui unha reunión, se me convenceron, li libros e tal, que facer un traballo de difusión de o que na religión se chaman apostolado, non? Pois hai que falar, hai que debater, tal, e que a xente
pues voto que vote, e xa levamos demasiados anos votando como para non ser responsables nos mesmos do que votamos. Hai un elemento antropolóxico que creo que contamina calquera cosa que fagamos que faga a ciudadanía de Galicia, quero decir, non é un chiste, diré, a melancolía forma parte da nosa visión do mundo, entón iso levache a un escepticismo que ás veces é sabio para algunhas cousas, pero para outras cousas resulta ser moi negativo porque resulta paralizante. Sí, estamos en unha época moi expectante porque, por unha parte, organización Nautilus, como se chama o novo álbum dos Resentidos, está a punto de sair o meu libro de poemas Aulet, Enchanda Pólvora, a editorial Elvira de Vigo vai publicar un novo libro de rompente inédito que se chama Que hostia, din os rumorosos, gustame moito o título. E logo tamén, bueno, estou facendo moitas cousas de videocreación, normalmente que acompañan pues, os libros ou as cancións, es decir, por exemplo, todas as cancións do novo álbum dos Resentidos teñen o seu clip, e grande parte deses clips que fago, como sempre, acompañado con de Antonio Segade, estamos nun proceso experimental moi importante porque se estamos facendo a partir dos dibuxos dun rapaz autista, Antón Romero, e unha experiencia, el dibuxa, nos utilizamos os seus dibuxos afeitos ou os que lle pedimos, eu conto as cancións e tal, e é un proceso moi, moi bonito de traballar cun autista que pasa moito nese tipo de que non son propiamente enfermidades, son trastornos en que hai moitos problemas para moitas cousas, pero de repente pues, hai unha grande sensibilidade neste caso para dibuixar e para as artes plásticas. Isto bueno, teño moitos motivos para estar activo, proactivo e inquieto. Última de verdade. Movida madrileña, anos 80, movida viguesa, anos 80, os Resentidos en galego, naquela selva en castelán. E quen é os gañáns? Eran aqueles, os madrileños, aqueles que querían... Son moi impresionables. Os madrileños son xente moi provinciana, moi impresionables. O que había é todo o fenómeno da movida de Vigo e a movida de Galicia é un invento exterior, é a mirada asombrada de unhos tipos da metrópoli que ven que nunha esquina do mundo somos modernísimos, é dicir, que facemos cancións, que hai artes plásticas, que hai hasta, se valoraba moito o diseño textil, ¿no? Bueno, pues, pero é a mirada dos paletos, que de repente para mí son moi, moi impresionables. Estaba nun galego máis un grego diante dun caixeiro automático. Non sabía que idioma